Por certo, hoxe San Adrián. Sí. Hai unha tradición moi bonita neste día dunha festa na que van posar polos polos. E mandamos a Antonio. E non sei cantos cartos levou para... Porque iba a posar. Home, claro. Vale. Home. Pois a ver que trae. A piña, isto é carballo ou isto é a laracha? No. A laracha está ao lado ali. A metade da igrexa é a laracha? Sí. Pero onde está a fronteira? Ai, está no medio. Pero entón, a capela a quen lle pertence? A San Cristía de Larache. É da laracha? A San Cristía, sí. Pode haber liorta, ollo que pode haber liorta. En que quedamos? A San Cristiana máis? É de Vilaño, a parroquia de Vilaño. Mireña e laracha. O bar é da laracha? A mitad da carretera de Larache. Bueno, non me queda moi claro se estamos na laracha ou en Carballo, non me queda claro. Cantos anos levas aí tocando as campás? Desde 8 anos. Levas 8 anos. Desde os 8. Desde os 8. E cantos anos tes? 65. Hoxe día aquí importante na Piña, Santo Adrián. De que abogoso Santo Adrián? Bueno, primeiro temos que situar onde a Piña. A Piña é un lugar, un enclave da parroquia de Sofán, que está en Carballo, comarca de Bergantín. Santo Adrián. É un santo nesta zona moi querido e moi abogoso. Xento invoca para os males das verrugas e dos bultos. Hola, boas noites. Bueno, 27 as dúas. 27 euros. Sí, 27 as 3. Xente os 27. Este señor. Xa está. Por favor, O primeiro, pois parabéns, déixame darse os parabéns, foto institucional. Moitas gracias. Para a cámara, por favor, foto institucional. Espera, unha señora de 15. 15. 15. Entendín, 15. Carlos, que che pasou, Carlos? Nada, isto foi un tipo dos polos. Pero queres unha tirita ou algo? Nada, tranquilo. Ostras, Carlos. A ver, 10, Quen dixo 11? 14. A 6. Que non lo levan. Dalle. Carlos, explícame unha cousa, que é o tema diso de que volve? Que hai moita xente que o compra e despois o devolve. O precio é como nos trai. Deixanos, páganos e deixanos quedar. Quanto tempo levas na facendo estas poxas? 37 anos. Modo, Sí. Quero coller. Telo que coller. Non quero coller. Galo parece un cachalote, É un millón. Mellor galo da noite. 11. Esta ten que ser que se acaban os polos, 17. 17. 18. 19. 20. 25. E se acabouse. Misión cumplida. Este é o noso polo. Así que xa vos lo levo. Fasme factura, verdade? Pero vamos a ver. Pero estásme dicindo que este polo que nos puxestes aquí é o polo que poxou Antonio. Home, non sei, podes achegarte un poquinho a pantalla polo tamaño... Este tamén... polo é o de Antonio. Home, a ver, é certo que as perspectivas son diferentes e o tamaño non... Pero este non polo a sei. mí non me parece o mismo. Home, a mí sobre todo... Moi pouco tardou en desplumalo e en Iso é, preparalo. a mí máis que polo tamaño, polo que me leva a pensar que non, é que Antonio non terá nin idea de limpar un polo así, nin de broma. Pero non sei, A claro, mí pareceme raro, dixonos aquí os nosos compañeiros, eu non sei. fixo, O polo pesa que non pexas. Que o faga cada O polo día. está mantido. Canto? O polo pesa, Ai, neno. O polo por 25 euros saliu bo. O mellor sí que é. Pero vamos a ver.